O presidente da Deputación de Pontevedra e o alcalde do Concello de Sanxenxo asinaban este xoves no Salón de Plenos Municipal o convenio pro proxecto de mellora da coñecida como Rúa do Río. O proxecto contempla unha actuación nun treito de 200 metros na estrada provincial EP 9206 entre Portonovo e Abichona. Unha demanda histórica, porque aquí, pois, creo que hasta xa houbera proxectos por parte da Deputación, pero nunca chegara a ser unha realidade. Nunca ninguén puxo o diñeiro necesario para facer esta obra. Isto foi posible. É un proxecto complexo, pero cando ao outro lado da mesa tes un alcalde como Telmo, pois o que é complexo se convirte en moi fácil. Unha intervención valorada nun total de 920.000 euros, dos que o ente provincial achega o 70%, alrededor de 646.000 euros, e o Concello de Sanxenxo os 277.000 restantes. Esa colaboración é clave, porque aquí o Concello fai un esforzo moi grande. Un 30% é unha contía importante. Vai a conlevar que, aquí o podes ver na infografía, que hai unha zona de convivencia no entronco KPO 308, a carretera que vai para Lanzada, dun sentido único, aceras máis anchas, a reestruturación da parte do aparcamento, visualmente o cableado sotérrase. Que esta obra vai a ser un antes e despois en esa zona, porque xa coa actuación que fixemos con outras actuacións, tanto da Xunta de Galicia, que foi a PO 308, máis o que se fixo tamén desde a Diputación todo o entorno do mercado, unir con todo isto, eu creo que vai ser unha zona moito máis amable e de moito máis desarrollo sostible. O proxecto busca mellorar a seguridade viaria e fomentar a mobilidade peonil nun treito moi transitado pola proximidade dun colexio. Hai ali unhas zonas que son máis estreitas, que é a primeira parte da Rúa do Río, que tal, que se vai humanizar con un pavimento pois amable para os peóns, pero hai que ter en conta que por aí entramos tamén por un colexio bilingüe, que é o colexio de Oabrente, moi importante. No acto, o presidente da Deputación destacou a partida orzamentaria de 40 millóns de euros reservada polo Goberno provincial para investir este ano na rede viaria da súa competencia.